As empinadas ribeiras de Belesar son estes días un continuo trasfego de traballadores en plena faena de Vendima. Nunhas viñas cheas de froito maduro e listo para colectar, na vega vía romana comezaron o día 25, data recomendada polo Consello Regulador. Despois de todo o ano, cos cuidados da viña e a climatoloxía que tamén te acompañe, pois pues, fan como este ano que sea unha maduración moi boa, con un bon grado alcohólico e creo que van ser uns viños excepcionales un resultado que depende de moitos factores. Da mando home a hora de racionar a producción dos sacios de uva por cepa, da meteoroloxía e tamén dos coidados durante todo o ano. De pouca produción, eh, moi boa calidade. Despois o que o río Miño e o río Sil fan de, de que na zona sea como un microclima, o cal favorece moito que a, a maduración da suba. As viñas percorren a ladeira da montaña ata chegar o río. Desde a época romana recóllese a uva a man. Acio a acio, cada un destes traballadores pode recoller ao día ata 600 kilos de uva. O desnivel pode chegar ata o 85%. En apenas dúas semanas, recollese toda a produción. Hai que ir quitando capa a capa. Por exemplo, vemos aquí pa ir, pa que temos para ir, para que se máis sinxelo, ir pouco a pouco, sempre respetando a uva, eh, eh, cortar no tallo e quitar de cabeza. Pero con calma vanse facendo. O principal peligro é eh, traballar coas mans ben e logo ir pouco a pouco para ir quitando para ver onde está a uva na, na cepa. O escarpado do terreo fai que a este tipo de viticultura se lle chame viticultura heroica e que fai falta estar moi en forma e ser habilidoso para chegar ás cepas sen mancarse que non é fácil. Dicen, como dice algún que nos venga a visitar a Adega, dice, é que aquí non é apto para todos os públicos. É unha, unha zona bastante peligrosa, que hai que fixarse moito, e, sobre todo, que é divertida tamén, non? porque, ao final, antiguamente era unha festa, Ahora estamos transportando un poquinho, profesionalizándonos cada vez un poquinho máis para bueno, intentar conseguir os viños de máis calidad posible. Vía Romana elaborará un total de 200.000 kilos de uva, que suporán unhas 180.000 botellas. Uns caldos destinados nun 70% ao mercado galego, un 15% ao resto de España e un 15% final á exportación. Unha cifra que non fai máis que aumentar cada tempada.